Oxe, vimos falar non dunha simple proposición de lei en sí, non somente dunha iniciativa para modificar o regulamento deste Parlamento. Oxe, vimos falar de sistemas democráticos e de separación de poderes. Dende que esta deputada entrou neste Parlamento na anterior legislatura, Asistín e asistimos con bastante estupefacción a impunidade coa que o Goberno adoita incumplir a propia norma da Cámara e mesmo incumplila incumplir o propio Estatuto de Autonomía. Dende a miña chegada a este Parlamento, e supoño que lle pasará a moitas deputadas e deputados da Cámara, asistí no caso da función de control a preguntas escritas que non se respondían por parte do Goberno. E non mellor dos casos, se respondían incumplindo os prazos estipulados normativamente. Perdón un momento, perdón un momento, señora Solla, que hai un pouco de, de ruido na sala. A ver si deixamos que se despidan os nosos invitados e podemos continuar. Por favor, se si poden que esta está, está no uso da palabra de que abaixo. Gracias, prosiga cando queira trasladaba que dende a chegada ao Parlamento asistín e asistimos, seguramente lle pasará a moitas deputadas e deputados desta Cámara, a como moitas das preguntas escritas que se formulan non se respondían por parte do Goberno e no mellor dos casos se respostaban con incumprimento de prazos estipulados. Así sin tamén, e seguimos asistindo as diferentes compañeras e compañeros, os incumprimentos na satisfacción das peticións de información escritas as que temos dereito o aveiro do artigo 9 no regulamento desta Cámara e en amparo do propio contido do Estatuto de Autonomía. Peticións de información que siguen se satisfacerse, motivo que xa ten suposto reclamación por parte desta deputada a mesma mesa da que tamén formo parte parte. No caso da función de impulso, non existe ningún garante do cumprimento dos textos aprobados, incluso cando falamos de leis de obrigado cumprimento. A demora no seu desenrolo, a ausencia de investimento e o nulo interese de algúns dereitos regulados fan que hoxe leis aprobadas neste Parlamento non se estén a cumprir. Exemplos temos de abondo dunha circunstancia que é gravísima o noso entender. Lei de Servizos Sociais, Lei de Garantías de Prestacións Sanitarias, Lei de Dereitos das Persoas LGTBI, Lei de Dereitos das Persoas Enfermas Terminais, son algúns exemplos das, de leis nas que un mesma fun poñente e das que, ao día de hoxe, a pesar de pasados os anos, seguen sen cumprirse. No caso das proposicións non de lei e mocións, non existe a obrigatoriedade legal do seu cumprimento, mas se atendemos ao sentido útil que debe ter o poder legislativo, cabe preguntarse entón para que serve aprobalas. Segundo os textos de dereito institucional, constitucional e parlamentario, as proposicións non de lei e as mocións son iniciativas que se poñen en marcha precisamente para instar o goberno a actuar nun determinado sentido. Mas que sucede Que podemos agardar se durante moito tempo, se durante anos, ningunha das iniciativas que se aproban neste Parlamento son contempladas por parte do goberno e son levadas a cabo? Que sentido ten o impulso parlamentario sin ningún tipo de control sobre ese impulso? A función de control ten sido estudada por diferentes profesores e profesoras de Dereito Constitucional, de Dereito Administrativo e Personal Letrado das Cámaras Parlamentarias. En diferentes estudos queda patente que se ven as proposicións non de lei e as mocións non teñen unha vinculación legal para o goberno si a teñen a nivel político. Por iso, novos regulamentos parlamentarios están arbitrando fórmulas de avaliación ex post de actuación do goberno en cumprimento das decisións parlamentarias. Por poñer algún exemplo de métodos de control do cumprimento de iniciativas aprobadas, as Cortes de Aragón se teñen dotado da obrigatoriedade de comprobar o cumprimento en comisión e pleno artigos 187 e 203 do regulamento das Cortes. Ou en condicións semellantes, o regulamento da Cámara do Principado de Asturias nos seus artigos 209 e 223 establecen elementos de control de cumprimento do aprobado. O artigo 148 da Constitución ampara que competencia da comunidade autónoma a organización das súas institucións de autogoberno incluídas as propias do Parlamento. O artigo 10 do Estatuto de Autonomía fixa como unha das funcións do Parlamento de Galicia tanto a potestade legislativa como o control de acción executiva da Xunta de Galicia. A disposición derradeira segunda do regulamento desta cámara establece o procedemento de reforma do propio regulamento. E polo tanto, en base aos principios de dereito administrativo e constitucional, o noso grupo presenta hoxe esta proposta de reforma do regulamento que non é unha proposta exprés como a que sufrimos no ano 2015, ao noso entender que cercenaba a participación. O actual regulamento non facilita o control dos mandatos non legislativos que supoñen a manifestación da vontade unánime ou maioritaria da Cámara. Esta deputada, como xa lles trasladaba ao inicio, o ten sufrido dende entrada da pasada legislatura. Temos exemplos da bondo. Eu teño algúnas proposicións non de lei aprobadas na pasada legislatura que a día de hoxe siguen sin cumplir, por exemplo actuación que debía levar a cabo a xunta de Galicia para introducir quendas de tarde na actividade de quirófanos e de consultas, algo que ten moito que ver co que acabamos de debatir e que solo tardou uns días o, eh, o executivo en nos medios de comunicación que non haía a cumplir sin vir a esta Cámara a dar ningún tipo de explicacións o respeto nun desprezo total e absoluto ou unha do ano 2014 sobre a necesidade de declaración do centro de saúde de Milladoiro ou do 2015 sobre a necesidade de manter aberta a residencia de tempo libre de pansión ou do 2015 sobre as actuacións sobre a relación de atención da endometriose estamos outra vez debatindo nesta Cámara tamén foi aprobada unha iniciativa do Grupo de Alternativa Galega de Esquerda na pasada legislatura ou en 2016 sobre as demandas que debe realizar o Goberno Central en relación co regulamento de desenvolvemento da lei do dereito de asilo e de protección subsidiaria ou mesmo algunha sobre os dereitos de integración das persoas refugiadas procedentes de Siria, tamén no ano 2016. Temos unha lista ampla que seguro que o resto de grupos parlamentares poderían ampliar con moitas iniciativas súas que foron aprobadas e non cumplidas. Nesta legislatura, dende o propio exercicio da vicepresidencia da Cámara, teño interesado a necesidade de que o Parlamento soubese se a Xunta de Galicia compre, cumpre ou non cos mandatos enviados por parte da Cámara, polo que no seu momento se propuso a propia mesa que se interesase por dito cumprimento ou entender que, sendo órgano de representación do Parlamento de Galicia, deberá interesarse por si se cumpre ou non co que aproba o Parlamento de Galicia, semella lóxico. Sen embargo, a maioría da mesa reseitou interesarse por estes asuntos demandando información ao Goberno. Consideramos, pois, que nos situamos nun punto de indefensión, por chamalo de alguna maneira, porque se ben as deputadas e deputados podemos facer preguntas ao goberno no so exercicio de control, o cumprimento das iniciativas aprobadas na Cámara deberá poder controlarse de xeito sistemático. A cidadanía ten dereito a saber se o goberno cumpre co que aproba o Parlamento de Representantes ao que votou a mesma cidadanía. É necesario, polo tanto, articular mecanismos que permitan exercer ese control das iniciativas non legislativas aprobadas, dotando ditos mecanismos de cobertura legal amparada no regulamento, propomos un novo título cun, artículo, cun artigo que establece a necesidade de que en cada período de sesións o goberno remita á mesa do parlamento un informe da situación e grado de cumprimento das proposicións non de lei e mocións aprobadas, que, recibido ese informe, a mesa se acorde a súa aprobación e que poidan os grupos, Polo menos, pola petición de un deles exigir a comparecencia na Comisión de Peticións dun representante do goberno ou dunha representante do goberno para explicar dito informe e responder ás preguntas dos grupos. Somos coñecedoras de que hai outros aspectos reformables do regulamento. Eu mesma facía referencia, fai uns minutos, o incumprimento das peticións de información ao do artigo 9. Melloras que, de ser tomada en consideración, poderán ser debatidas e ampliadas na ponencia. Oxe, sen embargo, queremos poñer o aceno na ausencia de mecanismos para controlar o goberno e para controlar se si o goberno cumple co aprobado nesta Cámara. Porque, repito, as iniciativas non se están a cumprir, as respostas non se están a respostar, Sin, eh, sin nin siquiera as orais e sabemos bastante no noso grupo, compañeiro Manuel Lago, do que acontece nas comisións de economía, e as peticións de información non se satisfacen tampouco por norma xeral. A impunidade do goberno é total nestes momentos e queda invalidada nesta situación unha separación de poderes que parece ser que todo o mundo defende nesta cámara. Fai que nos preguntemos para que serve o traballo na nosa nesta cámara, fai que se cumpra co representatividade que temos as deputadas e deputados que apoiaron persoas que non apoiaron o grupo que sustenta o goberno. A cidadanía ten dereito, porque votou os diferentes grupos parlamentares a que se cumpran as demandas que nos trasladan e a que coñezamos os datos que motivan o non cumprimento dessas demandas. Temos moi poucas ocasións nas que se aproben iniciativas e sobre todo por unanimidade neste Parlamento, resulta Absurdo que incluso cando se aproban iniciativas por unanimidade nesta cámara, logo esas iniciativas nin se leven á práctica nin teñamos un mecanismo de control para saber por que non está sendo así. O Parlamento sufrágase con impostos de todas e de todos os galegos, igual que o goberno. E o povo, polo tanto, ten dereito a que o que se aproba no seu Parlamento se leve a cabo, se cumpra, e polo tanto, se cumpra tamén con mandato popular, con aquelo que nos trasladan cando facemos o noso traballo como deputadas e deputados. É unha cuestión básica, Unha cuestión básica de transparencia que debería interesarlle ao goberno que di que defende a transparencia, polo menos que teñan que dar conta do cumprimento do que aquí xa se proba. Senón, tenemos que preguntarnos de que serve o traballo que facemos as deputadas e os deputados no Parlamento. Máis nada por agora, moitas gracias. Gracias, señora Xoya. dos grupos parlamentarios, grupo parlamentar